O Partido Popular pediu esta mañá a Deputación de Pontevedra e o Concello de Caldas que se poñan de acordo, pero que algún dos dous asuma a substitución da herba sintética no campo de fútbol das Corticeiras. A voceira do Grupo Provincial Nidia Arévalo, a deputada Luisa Piñeiro e o presidente local do partido, Jesús Goldar, reuníronse con varios membros da directiva do Club de Caldas para escoitar as súas demandas, pero tamén para poñerse a súa disposición a hora de exixir un terreo de xogo de calidade. Jesús Goldar sinalou que o céspede deste campo de fútbol non serve prácticamente para nada. Temos a desidia absoluta do goberno socialista local que, pese ás demandas casi mensuais ou semanais dos directivos do clube, onde se lle solicita que, por favor, humildemente veñen aquí, comproben como está, intenten destinar os fondos públicos necesarios para cambiar este céspede, pois parece que, salvo boas promesas e boas palabras, non fan nada máis, non? Os populares recordaron que hai 10 anos que a Deputación gobernada polo PP colocou herba artificial neste campo precisamente a vida útil que se garante para un uso intensivo do terreo, como é o caso de Caldas. Por eso desde aquí facemos un chamamento, primeiro ao Concello de Caldas, por non haber feito os deberes como fixo, por exemplo, o Concello de Mos, xa que eles tamén comparan en outros casos. Pero segundo, a Deputación de Pontevedra. A presidenta recibiu deste grupo unha moción donde o que estábamos pedindo precisamente era isto. Isto foi votado en contra e, polo tanto, bueno, pues temos que denuncialo aquí, en estas instalacións, que veñen a amosar a falta de preocupación do Concello e a falta de preocupación da Deputación. A deputada Luisa Piñeiro sinalou que hai zonas do terreo de xogo afundidas. Acabamos de comprobar agora no terreo de xogo que, bueno, pois hai zonas incluso do tapete que se está fundindo, que hai buratos, que hai moitas lesións de xogadores e de nenos aquí neste campo de fútbol, según nos comentaban ahora tamén os directivos. Desde o PP provincial sinalaron que reclamarán nunha nova ocasión o compromiso do bipartito cos campos de fútbol de toda a provincia, incluído este de Caldas.